Boa tarde, un saúdo especial para todos aqueles que nos estades escoitando dende Radio Filispín e hoxe temos con nós a gran parte do equipo da película 10 de marzo. Un saúdo antes que nada a todos, Antón Cortizas, Antonio Piñeiro e Roi Cajiao. Grazas por estar con nós para poder charlar un pouquiño sobre este traballo. Pois moitas grazas a vos por acollernos aquí hoxe. A primeira pregunta que vos faría directamente é cal foi a motivación para facer este traballo, a vosa relación cos sucesos que no mesmo se narran? Bueno, realmente esta película, digamos, había un proxecto inicial que non era facer algo sobre o 10 de marzo, senón facer unha película sobre o ano 72 en Galicia. Entón, dentro desa película que tiveran cabida tanto o 10 de marzo de Ferrol como a folga de setembro en Vigo, non? Ben, que pasa? Ese proxecto, de feito, chegou a redactarse, chegou a moverse por aí, para ver se facía ou non. O que nos atopamos foi que era un proxecto, tal vez, se querías tratar con certa profundidade cada un deses procesos, eses feitos, pois era, xa digo, trataros con certa complexidade, era un proxecto tal vez demasiado extenso en metraxe, non? E a parte diso, a nivel de produción, para producir a película, pois habería que entrevistar xente en Ferrol, xente en Vigo, cantos entrevistados entón poñemos, tampouco podes entrevistar a 50 persoas, podría ser demasiado extenso, xa digo. Entón, bueno, en definitivas contas, e xa que eu concretamente son de Vigo, parte do tipo tamén o é, no ano 2017, antes do 17 traballamos nele, no 2017 estreamos o documental sobre Vigo, que se chama Vigo 1972, non? E foi un documental que en Vigo tivo unha gran acollida, foi un pequeno fenómeno social, non? Foron miles de persoas ao cine a verlo. Entón, ante esa acollida nos parecía que, bueno, vamos a completar, digamos, ahora sí, con outro novo filme, pois o que foi o ano 72 en Galicia, cun filme sobre o que foi o 10 de marzo ferrolá. Neste senso, non sei se foi complicado ou foi doado atopar a xente que quixera falar dos sucesos que tiveron lugar naquel momento, se foi máis ou menos un traballo digamos, de investigación, se a propia cidadanía se achegou con ganas para volver a falar de toda aquela loita, digamos. A ver, hai unha diferencia moi grande entre Vigo e Ferrol nese aspecto. En Vigo, en Ferrol, eses feitos e os participantes nos mesmos de todo isto está moito máis documentado. Existen un número considerable de libros, eu creo que incluso a nivel da cidade é máis consciente e é máis coñecedora en profundidade dos feitos. Por lo menos un sector da cidade é unha franxa da idade da cidade. Tal vez as xeracións máis novas non tanto, pero sí que existe. Polo tanto, foi difícil? Pois non foi difícil. Non foi difícil porque, ao fin e ao cabo, vas a ter que facer unha investigación para poder falar sobre algo, non? Sobre un documental, faz unha investigación previa, te lees uns cantos libros e os protagonistas xa están aí. Iso sí, tens que escoller, tens que desbotar, porque tens que elixir e tomar decisións sobre quen che parece importante que apareza e quen non. Podíase ter feito un documental con outros entrevistados, seguramente. Hombre, eu creo que hai algúns que sí ou sí tiñan que estar, non? Pero hai outros que están estupendos, pero que igual tamén podía haber outras opcións. Pero non foi complicado nese aspecto, non? Supoño que no baúl tamén quedaron moitos testemunhas que tiñan algo que decir, pero que non cadraba co desenrolo do filme. Sí, aparte, realmente, isto todo moi injusto, digamos, porque, digamos, os laureis parece que sempre os levan os mesmos, e os, pois, por sen quitarlle mérito, obviamente, nin a Pillado, nin a ningún dos que parecen entrevistados, pero hai xente que tamén se deixou moitas plumas nesta historia e que igual nunca foron entrevistados. E tamén terían a súa experiencia, terían a súa vivencia e seguramente sería interesante escuitalos tamén, non? Ou se podería construir un documental interesante co seu testemunho. En este senso, a hora de interpretar este filme, non sei se xa coñecías de antemán os sucesos que tiveron lugar naquel momento, se teveche tamén unha relación con eses testemunhos que saen na película para poder caracterizar mellor a hora de actuar. Non, a ver, eu sí que coñecía os feitos, sí que sabía o que acontecera en Ferrol no ano 72, pero non tive ningún tipo... Sí que coñecí, tiña así algún parente que traballaba
nesa época ali en Ferrol, pero a parte, bueno, eu cando surxiu a oportunidade de participar, aínda que sexa un tal, gustoume porque estou moi mentaliza con ese tipo de loitas e con ese tipo de situacións sociais. Entón, bueno, me gustaba, e, bueno, xa vira o filme de Roy de Vigo no ano 72, Miño. Entón, bueno, cando surdiu a oportunidade, pois bueno, pois ali participei super encantado. De feito, foi o vínculo, porque aí nos coñecimos nesa posición, non? Foi que Sí. comentamos, bueno, pois se faz algo, gustaríame participar, un pouco Sí. foi por aí, A non? posición, sí, fora en Miño, me parece. Fora en Miño, fora Miguel que fixera de enlace aí e bueno, surxiu así. Vexo tamén que hai unha relación tamén de loita persoal, non sei se tamén familiar, a hora de encarar estes temas. Existe un pouso aí que fai que sexa máis doado ou, digamos, que atraia máis este tipo de Sí, sí que o hai, sí. A parte é curioso porque justamente tratei que a raíz de facer estes traballos dime conta deso. Claro, meus pais de feito son de Padernos dous, non? Emigraron a Vigo. Viñan non quero desmerecer, non, pero viñan dun entorno rural, non? Entón todo isto viñan do catolicismo, do oscurantismo franquista, de toda esta historia. O sea, a loita de clases non sabían o que era, non? Claro, de repente meu pai pois entra en Citroën nos anos 60, que Citroën era sindicalmente máis atrasada precisamente por ese motivo, porque non tiña unha tradición de loita ao contrario que os asteleiros de Vigo ou os de Ferrol, non? Pero claro, aquelo é un escenario no que te formas a nivel ideolóxico, a nivel de conciencia nacional, porque o conflito social está diante das túas narices, non? E hai xente moi preparada, con moita experiencia, con moito carisma, que te pode facer, ou non, pero te pode facer ver as cousas dunha determinada forma, non? Moitos dos obreiros din, claro, a miña universidade foi a fábrica, porque na fábrica estaba o conflito, estaba a loita de clases en tempo real aí, non? Entón, claro, meu pai e por logo miña nai que era má de casa, pois digamos, por non sei se osmose ou como expresalo, pero por influencia do meu pai, claro, a súa forma de ver o mundo aí foi un gran cambio, non? Non estou batizado, por exemplo, xa, por poñer un exemplo, que quero dicir que, bueno, que eso. Entón, claro, esa forma de ver as cousas, esa forma de interpretar a realidade, eu eduqueime pois nese contexto, non? Estamos falando continuamente de dúas cidades, Ferrol, Vigo, que son de contextos obreiros moi marcados. Non sei se tamén pensades que a hora de facer este filme esas cidades tamén lle impregnan algo ao propio traballo. Quero dicir, loitas sindicais existiron noutros puntos, pero Ferrol e Vigo son epicentro de moitas das que se deron na Galiza. Non sei se esas cidades tamén requeriron certo estudio da súa traxectoria, das súas particularidades. Bueno, hai un libro moi bonito que se chama Como hacer un documental. Quiero hacer un documental, ¿no? Dun tal Segarra. Entón, está moi ben porque el che explica. Bueno, é un libro como para principiantes, foi o primeiro libro que lín sobre documental. É maravilloso facer documentais. Primeiro estudias, entón te convirtes nun pequeno experto na materia, un pequeniño, claro, logo hai os expertos de verdade, non? Logo hai xente que te abre a porta da súa casa e te conta cousas que non lle contou nin a súa muller, non? Bueno, logo chembar. Pero quero dicir, sí, para facer un documental teste que documentar, obviamente, non? Entón, eu polo menos, aparte, curiosamente, eu teño familia en Ferrol, dende sempre, e incluso na Bazán e no Exército, o sea que, pero como meu pai, por algún motivo, foi o único irmán que emigrou ao sur, pois sí que me achegou máis a Ferrol, non? Entón, claro, son cidades absolutamente, completamente distintas, non? E podes expresar facilmente, o sea, é fácil de entender. O sea, Ferrol, como cidade, entendo eu, nace polo asteleiro, non? Carlos III, non? Se non me equivoco, construíu asteleiro, construíu a Madalena, e ben, entón tes unha masa, por unha parte, cunha tradición de loita de séculos, obreira, e tes outra beira, digamos, que é o exército, non? Que, claro, sobre todo despois da Guerra Civil é
pois xa sabemos todos de que tinte. E logo o Ferrol depende moito deses dous factores, deses dous como se di, actividades, non? Profesionais. Cousa que en Vigo pois é distinto, porque Vigo é unha cidade moito máis tiña pois tres patas, non? Os asteleiros, o peixe e logo Citroën, non? Pero moito máis diversificado. Por exemplo, eu recordo que finalmente non rodamos ali nos asteleiros de Ferrol, de Bazán, pero chegamos a ir e entrar ali co coche. E claro, tives os asteleiros de Vigo comparados cos de Ferrol e son de xoguete. Eu creo que na Bazán collen 5 veces todos os asteleiros de Vigo. O sea, é completamente distinto. E incluso o movimento obreiro do ano 72 en Vigo e en Ferrol tamén son, bueno, a ver, falo con humildade, porque, te digo, son un pequeno experto, non? Pero son distintos tamén, o sea... Non sei se crees que esa dicotomía na que falamos do movimento obreiro e, por outra banda, o exército, esa sociedade máis conservadora, se palpa ou se aínda hoxe, a hora de estrear o filme ou de traballar sobre el, existían esas dúas correntes que influenciaban sobre a lembranza, digamos, daqueles sucesos. A ver, este filme non aspira a ser objetivo, o sea, non toma partido, non? Tampouco se oculta, hai unhas simpatías e unhas antipatías, está claro aí. Entón, claro, hai un sector social que é normal que non comulgue moito co discurso, non? Eu non sei. Por exemplo, eu sí que teño que dicir, a nivel mediático, e lo digo sen ningún tipo de, así de, porque observei, no. A nivel mediático me parece que as portas en Vigo estiveron máis abertas que en Ferrol. Falo dos medios de comunicación, non sei se chamarlles locais a nivel de prensa, a nivel de radio, notei máis interese, curiosamente. Notei máis interese, sí, é que claro, pasa, non? Que pensas que, bueno, en fin, non me vou a ir por os cerros de Úbeda. Sí, tal vez sí que se nota un pouco eso, sí. Pero vive aínda esa certa división. Eu tamén penso que tamén aínda hai esa, como, esa corrente, non sei se chamase corrente social, non? Pero penso que aínda, non tanto como antes, dende logo, pero sí que aínda queda ese tipo de visión ao final. Pois, penso que é bastante significativo o que di Roy, que en Vigo ten as portas máis abertas, aquí a nivel mediático non tanto. Digamos que eses contrapesos siguen funcionando ainda que sexa con menor forza que... Non o sei, pero é posible. Logo, por exemplo, que eso xa non ten que ver con eso, pero en Vigo foron varios os centros educativos que solicitaron poñer o filme. En Ferrol ningún se dirixiónos para eso. Me choca, me resulta un pouco chocante, non o sei, porque, aparte, a ver, non o digo por falar a mellor de Ferrol que de Vigo, o sea, o peso simbólico dos feitos é maior no 10 de marzo que na folga de Vigo, é o día da clase obrera galega, se cuidado, sabe? É parte da propia historia da cidade. Houve falecidos, houve mortos, o sea, que realmente quero dicir que merecería pois esa atención. O sea, digo, logo vexo que na memoria colectiva estaba como máis presente o de Ferrol en Ferrol que non os feitos de setembro en Vigo, non? En este senso, Antón, ti faz un traballo de banda diseñada que parte, se non me equivoco, dun encargo do propio nacionalismo galego. Non sei neste senso se xa é máis doado enfocar ese traballo a hora de contalo, como foi ese traballo tamén de documentación que se ten que facer para poder realmente rematar ese encargo. Para mí foi unha estrea neste xénero, non? De creación dun guión para a banda diseñada, non? Foi unha petición. Non sairía de min o feito porque, entre outras cosas, tampouco eu son de Ferrol, mas non estive presente nos acontecementos. Aquela era estudante, eu estaba fora, non? Nese momento. Por lo tanto, digamos, o impacto directo non o tiña. Foi unha encomenda, seguramente, pola miña traxectoria e o oficio de ensinante
e amanuense de historias, non? Que seguramente pois, pensaron na ciga de que fixéramos algo con iso e tiven a sorte tamén de ter a participación de Xaquín Marín, claro, que iso xa é digamos que foi un agasallo inmenso, non? Entón, empecé como todo traballo, pois, plantexándome unha forma de traballar, un método, claro. E imaginando como cando se escribe unha... Eu creo que foi máis ou menos, podo indicar que son o mesmo que estar escribindo unha obra de teatro, na que vas metendo as personaxes, vas sacando, ahora metes ti, estou sentado no patio de butacas diante de todo, e vou dicindo o que ten que facer aquelo, e vas situando os escenarios, e máis ou menos isto, a elaboración dun guión, penso que pode ser moi parecido, non? Na que vou decidindo isto e todo, despois, evidentemente, hai contraste co ilustrador tamén, que pode achegar grandes formas de corrixir determinados peches que non sabes como sair deles, non? E tal. Entón, claro, o primeiro foi buscar unha documentación. Tratábase dun feito histórico e non se pode argallar e fantasear e menos co trasfondo que ten, non? Evidentemente, non? É un feito moi doloroso e non se pode andar a brincadeira aí e dicir A ou B sin saber se é A mayúscula ou B minúscula. Entón, claro, eu aí non sei tampouco se o que está aquí plantexado se é estritamente como a mí me gustaría, seguramente non. Evidentemente, gustaría ter feito algo moito mellor, pero, bueno, foron as circunstancias o que foron levando este guión. E leva moito, evidentemente, da miña propia historia ferrolá. De feito, pois, non sei, a título de curiosidade, nada máis, non? A conclusión, ao final, di a vida dá moitas voltas, como un peón de xúcaro. Claro, para entender isto, a vida dá moitas voltas como un peón de xúcaro, hai que ser de Ferrol. Porque era a ansiedade que tiñamos todos os cativos e cativas, maiomente cativos, de ter, cando nenos, un peón feito na bazán, de madeira de xúcaro, que é a madeira que se utilizaba, bueno, creo que se utiliza, é unha madeira moi dura, americana, creo que é, de Sudamérica, e que se utilizaba, me parece, non sei, pero para cando iban nas botaduras, ou algo así. Non o sei moi ben. Bueno, quer dicir que eso está feito, pois, evidentemente, en todos os aspectos, desde unha persoa que coñece o arredor e coñece o sitio onde aconteceron estes crimes, non? E tal, non? E entón, funlle metendo así e despois, tempo despois, incluso ahora últimamente que volvín a tal, vin que para ser unha banda deseñada ten moi pouco diálogo. Ten poucos globos de diálogo. Metenlle demasiada narración. Demasiadas discalarias desas, non? Ou didascalias, perdón. Pois do que te está pasando e como vai acontecendo, non? Que Xaquín Marín pois, foi solucionando dunha maneira, pois, eso, exemplar, porque quen é Xaquín Marín, pois é Xaquín Marín. E máis nada, a situación foi intentando contala para que quen lese iso se enterase fora de escena de como foron os acontecementos, as circunstancias, os porqués sí e os porqué non. E tal, un poquinho máis da miña, vou non dicir así, metafórico, da miña intimidade, que é utilizar a palabra poética, non? Entón, tamén metín aí quixen facer un poema e un soneto, que non sei se está á altura, pero se queredes volveo para darlle un pouco máis de... Eso mesmo che ia decir. É o soneto que vai dedicado realmente a estes dous homes que deixaron a súa vida por todos nós os demais, non? E chamei así soneto para dous nomes. Aproveito tamén para indicar que a min gústame moito dos sonetos por un motivo moi claro e moi elemental, non? Se eu teño que comer e alimentarme, por exemplo, penso que debo de ter a comida no sitio toda, así para saber o que debo comer e o que teño para comer, e non pasarme, nin por pouco nin por moito, non? Entón, o soneto, para min, é un poema moi matemático. É dicir, comeza no 1 e
acaba no 14. E neso de aí medido e ben o ritmo ben levado, tes que elaborar unha presentación dunha historia e la e en tres como moito aproveitar botas máis chegou e dalle unha solución que algo xa rotundo, non? Entón, por iso que eu neste intentei facelo desta maneira e non me puxen a facer un romance que podía levar 3 páxinas nin outra cosa, non? Pois soneto para dous nos nomes. Graíñas dunha espiga xenerosa, de lágrimas do son, das vosas mans de mar traballadoras, levábonlas vermellas. Todavía bueno, nós como temos que seguir, penso que debemos seguir recordando todos eses acontecementos, non queden no olvido ao final. E ao final estamos falando continuamente ese 10 de marzo, supoñemos que a xente que nos está vendo sabe xa de que estamos a falar, pero por preguntar un pouquiño, dis que és un pequeno experto logo de facer este filme, se nos podes narrar un pouco como era ese contexto social, ese caldo de cultivo antes desta data tan sinalada e antes dos asesinatos de Amador e Daniel. Como era esa loita obreira? E logo preguntareiche en que se diferencia un pouquiño tamén da de hoxe. Pois, a ver, aquí isto é vamos, é aberto, calquera de vos pode apuntar e corrixir o que eu diga, vale. Bueno, vamos a ver, nos anos 60 e 70, digamos que o frente de loita contra a ditadura había varios, non? Había o estudiantil, había a loita pola emancipación da muller, e distintas loitas. Falábamos antes, parece que está centrado no rural, en Castrelo de Miño houve un conflito rural polo tema do encoro, que foi o primeiro despois da Guerra Civil en España, de certa relevancia, non? O sea que, bueno, quero dicir que había distintos frentes de loita de conflito, pero por antonomasia, isto o teorizaban, entendo eu, non só as forzas estatais, non, senón tamén o propio nacionalismo, que por antonomasia a clase destinada a plantar cara e a crear realmente un problema á ditadura e a estabilidade da ditadura eran os obreiros industriais, non? Entón, dentro desta situación, dentro desta estrategia, digamos, é cando, digamos, xurde e se desenvolve un movimento obreiro, digamos alternativo ao que era o oficial, que era o sindicato vertical, que claro, que era unha patraña, non? Entón, para entender o 10 de marzo, hai que entender pois todo un proceso de penetración das comisións obreiras dentro de Bazán.
e como eses dirixentes, non, obreiros, incluso se presentaban ás eleccións sindicais para ir carcomendo por dentro e utilizar as ferramentas ilegais, pero tamén as legais. Entón, nesta toma de, digamos, neste proceso é cando xurde, digamos, a negociación do conflito, non? Do conflito, a negociación do convenio da Bazán. E claro, Bazán digamos, como a empresa estatal, de ámbito estatal, tiña pois 3 factorías, tiña de Cartaxena, tiña a de Ferrol e tiña de Cádiz. Bien, no momento en que os candidatos verticalistas pois gañan en Cádiz, en Cartaxena, os líderes obreiros de Ferrol din, claro, se queremos un convenio máis ambicioso e se queremos, sobre todo, impugnar este sistema político e laboral e todo isto, vamos a pedirnos un convenio de factoría propio da Bazán, provincial. E aí xurde, digamos, ese non é que xurde o conflito, porque o conflito é moito anterior, o conflito era o propio réxime, non? Pero ese, digamos, que é un pouco a pedra na que empeza a rodar e se crea, pois, a raíz desa reivindicación dun convenio xusto, dun convenio provincial e por parte do sindicato, pois por parte da dirección, a negación dese convenio, pois xurde unha serie de paros, unha serie de folgas, hai un día moi importante que a fábrica é desaloxada e o 10, cando chegan a fábrica está pechada, entón os obreiros van en manifestación e cando a policía realmente non estaba preparada para tampouco para detelos, porque non había antidisturbios preparados en número nin en calidad, e cando pois dispara contra os traballadores. Bueno, primeiro intentan disolvelos, os traballadores lle ceiban pedras, e les disparan, hai máis de 90 feridos e 2 mortos, non? E, bueno, é un pouco un pouco o contexto, entendo eu. Despois deses feitos, hubo unha persecución dos principais líderes, hubo máis de 100 detidos, houbo, por último, un proceso que xa se produce, creo, ahora recordado no 75, que tamén foi como unha caixa de resonancia realmente, non? E, de feito, o documental empeza aí, empeza no proceso. E logo hai un flashback que che vai explicando todo como foi, rememora como che chegou ata aí e logo pois xa evoluciona cara ao final. Non sei, eu en todo filme se hai algo que realmente chama a atención, non porque naquel momento fora algo extraño, en certa medida tamén, é a capacidade de perder o medo ao réxime, ter claros os dereitos, como se ten que defender e como eso impregna non só aos obreiros do propio Ferrol, sino que tamén á cidade. Falan tamén de comercios, redes de apoio moi claras que fan que ese movimento poida chegar a ter a forza que ten, pero tamén unha vez que a represión ten o seu efecto contra a clase traballadora, tamén existe toda unha rede de solidariedade que é capaz de respostar a eso, unha rede que é capaz de acoller a todos aqueles que son víctimas da represión franquista. Non sei se pensas ou se pensades que aí está tamén un pouco a clave de como mudou a día de hoxe a loita obreira. Non sei se segue existindo esas redes de solidariedade, esas redes que se sinte que a loita duns, en realidade, é a loita de moitos outros. A ver, creo que sempre que haxa injustiza vai haber distintas formas de oposición á injustiza, non? Bueno, non sei se falamos do mundo, de Galicia, do conxunto do Estado, ves ahora conflitos que tamén que vai unha movilización, non? Ves o conflito cos eólicos, non? Hai unha movilización importante, ahora con isto de Altri é outro conflito que se ven arriba importante. Ben, non sei, creo que, a ver, hai varias cuestións que explican un pouco, a transición foi un punto álxido, está claro, da loita social. Claro, unha vez que entras nunha democracia, o capital e os que teñen as riendas da economía e os que teñen de verdade o poder, non? Todo se difumina máis, parece. O inimigo parece que xa non é xa non o pintan tan feo como antes, que estaba moi claro, non? Tamén
é que hai moitos factores, creo eu. A caída do bloque socialista foi tal e como se produzo, ademais, que parece que ahora só o capitalismo é o único que vale. O fin da historia. Sí, e tamén a nivel laboral, todo estas, como foron compartimentando e subcontratando e dividindo os medios de comunicación cada vez teñen capacidade de penetración maior e de modelar a tua forma de pensar, e de entreterte, de despistarte, de manipularte. Evidentemente que isto daría para moitos, é que hai moitos libros sobre o tema, claro, que se explica, pero bueno, creo que vou dicir, o sea, hai uns desafíos moi importantes, claro que sí. Parece que quedou claro que si aprenderon as leccións, non sei se na clase traballadora sacamos as leccións tan ben como as sacou o aparato opresor. Pois, bueno, pois non o sei, a verdade. Creo que a situación actual é moi complicada para mobilizar, para conseguir crear un consenso. É difícil, sí. Sí, penso que nese sentido estamos como moi non estamos movilizados nese sentido como sí que estábamos antes. Non creo, non sei se hai conciencia, pero non hai esa solidade que falabas ti, que naqueles acontecementos houve moita solidaridade no sentido de que moitos comercios pecharan, iso hoxe en día eu penso que non é moi... Non se pode ver que hai unha situación así de injustiza. Hombre, é difícil chegar a esos extremos de injustiza de loita, non? Non creo que esa sensibilidade, esa solidaridade entre os traballadores de distintas empresas ou que sexa, non hai esa conciencia. Un pouco que falaba Roy é que nos medios de comunicación fan toda a tecnoloxía tal como no mundo no que estamos, eu penso que nos están influenciando para que sexamos máis egoístas, máis que miremos cada un para o seu e despois o do resto non ser tan solidario como antes, ou por menos é o que percibo das novas generacións e incluso da miña generación. Sí, é moi un contexto, é moi distinto tamén, o sea, tamén había un réxime, pero que non hai esa movilización como antes, non penso que hai nestes días. A percepción compartida, penso que pasamos un pouco desas sociedades das caixas de resistencia obreiras a un pouco que a folga este nas aforas para que non me moleste a hora de desplazarme co coche o fin de semana. Pasamos un pouquiño desas dúas realidades diferentes. En ese senso, non sei se tanto o teu papel na película, ti a hora de facer o propio proxecto, como a hora de publicar este traballo de banda ilustrada, como é a acollida primeiro entre os vosos, aos que estedes máis cerca. Non sei se é algo que chama poderosamente a atención, se segue tendo resonancia, ou se miran un pouco como de que me estades a falar que estades traballando ahora, en que adades argallando. Entre quen? Entre os vosos, quero dicir, familiares, as cuadrillas, a xente máis próxima que ao final supoño que é a que acompaña un pouco tamén ese proceso a hora de desenvolvelo, non xa a publicación mesma, sino todo ese proceso no que vos estades documentando, estades traballando sobre o tema, supoño que saen distintas conversas e non sei como é esa primeira acollida, digamos. Non sei se queres contestar vos. Non sei, no meu caso foi como un acto puntual de que tomei da man como apoio a unha situación que merecía ser comunicada por outro camiño tamén, non é outra cousa, non? Unha vez que eu fago un traballo, pois despois a verdade é que non me preocupo moito por ele, non o vou vender á feira. Todas as cousas van saindo como saian e non teño nin idea de como foi a distribución disto, nin se non callou nas persoas. Mas atendendo á realidade que estamos vivindo e que se repite históricamente, non sei se coa mesma periodicidade que agora que no século pasado, pero de que a xente parece que non se quere enterar nunca de nada. Hai uns poucos que sí, que nos enteramos de algo, tampouco de todo, pero hai moita xente que por moito que te escoita a ti decir o contrario do que acaba de oír de outro medio, de outra cousa, pois vaiche facer caso a outro, non a ti. Ainda que se calla moito, ainda que seña o teu irmão, ainda que seña tal.
Para mí, o resumo, para non andarme esforzando moito a andar perdendo tempo, en que estamos mal feitos. Non? Por iso Deus, o 7º día, puxose a descansar e dixo, madiño o que acabo de facer, e largouse de media volta e nunca máis volveu a falarse de crear nin de recrear nada. Non? Saiu un mal experimento. Sí. Eu estou realmente moi sorprendido sempre de que, sendo tendo o cerebro máis maravilloso do reino animal. Do reino animal, sí que non superamos o cerebro dos carballos, pois que non somos capaces de encamiñalo no verdadeiro sentido no que poderíamos leválo, que además sería un placer para todo o mundo. E aí debe se supoño que haberá un problema xenético, non? A pirámide depredadora, que hai un problema, como ti comentaches, de egoísmo, non? De que medo. Para min unha persoa, por exemplo, que ten armas é un cobarde. É unha persoa que ten medo, que te cobardía, porque queres unha arma, non? A única arma que é necesaria é un coitelo para poder comer, facer os bistés e cortar mondar as patacas e todo iso, pero para nada máis se precisa realmente unha arma. Senón que teñas medo de que te poida acontecer algo, que teñas que responder ti. Eu non lle vexo xeito. Supoño que ese traballo que falabades tamén dos mass media tamén moitas veces é unha apasionadora que mesmo nestes contornas máis próximas, familia, amigos, é moi difícil facerlles callar un mensaxe que vai en contra de todos eses informativos, outros documentais, toda esa outra teoría do poder que ao final ten moito peso, está no día a día continuamente. Pois... a ver, é como todo, a ver, según trates uns círculos ou outros, hai máis concienciación por exemplo, que a pregunta que faceas antes, nalgún círculo sí que coñecían a historia, cando lle comentei que o mellor participaba na tal, sí que dixen, joder, pois está ben o tema, tal, sabían dos datos, e despois hai outros que, como, bueno, vale, está ben, vale, pois está. Como era a pregunta agora, perdón? Un poquinho se considerades tamén que os mass media, digamos, moitas veces un informativo, aínda que este mentindo descaradamente, é moi difícil ir á contra de todo iso. Sí que nese sentido non creo que haxa un pensamento crítico. Que penso que nos tempos de hoxe en día non hai ese pensamento crítico de saber o que estás vendo, o que te estás informando. Que en di, eso, a través de distintos medios tamén é moi difícil tamén facer un análise crítico de todos os medios que faz. Pois, eu imagino, para ler unha mesma noticia terías que tes que irse a case, é que é moi difícil estar ao día e non estar de alguna maneira influenciado de alguna maneira. Sí que é moi difícil e o que ves na sociedade de hoxe en día é que estamos na época da inmediatez, non? Por exemplo, agora en Twitter, por exemplo, as persoas comentan, é capaz de, ou se ten que adaptar a uns caracteres limitados. Claro, iso non é posible facer uns análises extensos e realmente críticos. Entón, bueno, sí que é moi difícil nos tempos de hoxe en día estar ao tanto de todo o que nos rodea e facer unha... Non é difícil ter unha visión crítica e sen ningún tipo de manipulación de alguna maneira. Logo hai unha cousa que eu creo que é a seguinte, que, a ver, ti podes ter a verdade, pero é que tens que saber contala dunha forma que sea atractiva, porque senón non vai interesarlles. Entón, nos polo menos esa foi unha preocupación, tanto como no outro como neste. Un documental ten que ser un documental, non pode ser unha serie de verdades pegadas unha detrás de outra que vexa e diga, ui, pero isto non é que aguante, porque está aburridísimo, macho. O sea, ten que ter un ritmo, ten que ter un interese, ten que ter tente que enganchar, tens que coñecer un pouco os mecanismos dunha narración audiovisual
para ver como se utilizas e consigues que a narración sexa brillante, non brillante tamén, pero vibrante e que te pode emocionar, claro, porque que entón estás facendo mal o teu traballo. Se ti o que creas é un peñazo que non hai que non hai nin Cristo que aguante, pois claro, haberá 4 ou 5 hiperideoloxizados que dirán, coño, pois que interesante todo o documental, pero claro, para o resto da xente que é a quen che interesa un pouco tamén que teña certa divulgación, dirán, isto non hai quen aguante, isto é insoportable. E a veces tamén pecamos un pouco de querer creernos o centro do mundo e dicir, non, porque aquí está a verdade, e non, sodes unha sarta de ignorantes e de frívolos, e isto que vale. Non, eso non vale, para eso escribe un panfleto, pero non fagas un documental, non teñas unha hora mirando para aí. Bueno, un pouco, tamén hai que terlo presente, non? E logo o que dicías ti da inmediatez, é que eso é disparatado xa, eso xa o TikTok, e todo, o sea, é que eso xa é raya coa saúde mental da poboación. Eso, de feito, os teñen demandado, verdad? Digamos, por non ter en conta a saúde dos adolescentes mental. Eso é horrible. Ti miras, bueno, o sea, non vou entenderme, ti ves os debuxos de cando nos éramos pequenos, cando eu era pequeno, que era a Bella Maya, Heidi, miras o ritmo deso e os valores e a placidez, a tranquilidade, a bondade e o ritmo que vai e miras Bob Esponja e aí te das conta como vai o asunto. O sea, non sei, é moi complicado, claro, aparte, moi complicado. De feito, non sei se che pasa como cineasta ou algo que a vez atopo máis de xente que me di que a película é moi lenta. Eu sempre digo, a min, se un filme non me recorda un pouco o ritmo do escrito, que ten, digamos, cociña un pouco a historia, ten un desenrolo, un desenlace, parece que é difícil que poida chegar a contar algo. Adiantamos a todos os que nos están vendo que no caso do que estamos a falar documental non só ten ese ritmo, sino que tamén é entretido, vese ben, conta a historia dunha forma que realmente non é por alabarte en directo, pero é certo que se intercala moi ben as testemunhas, a hora do papel dos actores, a historia está, como ti dis, nótase que ten un traballo detrás para que teña ritmo, pero ao mesmo tempo tamén teña esa verdade. A día de hoxe ir un pouco contra a máquina dos traballos que se están a facer en moitos casos no cinema, non sei se tanto no documental, que ainda existe, pero no cinema parece que todo que ten moi rápido, moi impactante, que case non conte nada, que simplemente impacte no sillón do espectador. Bueno, eu creo que hai unha panorámica moi ampla seguramente, non? Pero sí que un pouco é o que diste, non? Tal vez, sí. Din que dende que se implantou o mando a distancia, a televisión e os produtos televisivos teñen que ter moito máis ritmo, porque antes tenías que levantar, entón ainda aguantabas uns minutos, pero ahora como é darte un botón, se ves que en 30 segundos a cousa non vai, taca. Hai algo deso, claro, sí. Un poquinho a sociedade sí. Nos, por exemplo, cando fago teatro e cando plantexo, por exemplo, unha produción teatral, cando vemos que o texto que pode durar máis de hora e media, é como, non pode ser que a xente, que é verdade, o sea, a xente hoxe en día lle dis unha obra, quen di unha obra de teatro pode dicir unha película ou tal, máis de hora e media, é como, xa se pensa dúas veces, e cando que é verdade, si que a xente non aguanta, non ten tanta capacidade para aguantar, claro, estamos nun mundo moi rápido, que ten que ser rápido e que che atraian a través dos sentidos, ao momento. Entón, sí que é verdade que as cousas longas xa non ves películas, é moi raro ver películas máis de 3 horas hoxe en día, ou como había antes, ou 4 horas, eso hoxe en día, non vou dicir impensable, pero non é para nada o habitual. Vives nese mundo no que plataformas de cinema ten eso de películas de menos de 45 minutos. Xa ten unha categoría para que todos non perdamos demasiado tempo. E sempre fago esta pregunta. Este traballo tivo apoio das institucións, tivo apoio digamos, o goberno da Galiza, que tamén
a certa medida é o que lle corresponde lembrar a nosa propia historia, lembrar os feitos tan importantes na loita pola democracia na Galiza. Sí, vamos a ver, vouche responder unha pregunta un pouco máis, vou ir un pouco para atrás. A ver, eu, co anterior película, sobre todo co de Vigo, sorprendeunos a boa acollida que tivo, non? En parte foi porque era un feito que digamos que afectou a miles de persoas, moi impactante, e logo porque se apoiou en determinadas institucións e asociacións e colectivos que tiraron da súa base social para ir a para a peli, non? Nesta de Ferrol foi similar, foi similar, tamén funcionou a ese nivel. Entón, son varios os patrocinadores, Ben, está o Sindicato de Comisións Obreiras, non? Que foi un patrocinador relevante, está o Concello de Ferrol, que tamén foi importante. Curiosamente, Navantia, que ata non se nos pasaba pola cabeza moito petaros a porta, foi un colaborador moi importante, porque aparte nos cedeu o arquivo del audiovisual e puxo cartos en riba da mesa, e tivo un comportamento moi bo, hai que dicilo, vale? E seguro que me esquezo. Curiosa, tamén quero destacar o apoio do Concello de Oleiros, que sen ningún tipo de cálculo electoral, creo eu, tracatrá. Tamén sí que nos apoiou dunha forma moi fácil, e moi efectiva e moi importante. E por parte de normalización lingüística tamén houve unha axuda, non impactante, digamos, pero tamén houve, tamén hai que dicilo, non? Entón, esas foron un pouco os axudas. Hai que dicilo, que bueno, todo o personal, digamos, profesional, hai que pagarlle cando fai un traballo, e todo o mundo profesional se lle pagou porque é un deber, vamos, non? Pero hai unha parte importante de militancia tamén neste traballo, porque claro, o documental ten un custo que tampouco vou decir calé, pero se todos cobrásemos o que poderíamos ter cobrado ou deberíamos ter cobrado, pois igual había que multiplicalo por algún número, ese custo, non? Entón, bueno, sí, un pouco esos foron os apoios, sí. Nese senso, parece que estamos a vivir unha boa época, unha época dourada do cinema en galego. Non sei se eso permea un pouco dos nomes máis soados, dos que teñen unha proxección máis puntual ou que logra impactar en públicos quizáis ás veces fora tamén de Galiza. Chega eso a impactar o resto da profesión? Existe realmente esa época dourada da que estamos a falar realmente para toda a profesión ou uns sectores un pouco máis acotados? A ver, non teño un coñecemento exhaustivo, non? Pero eu destacaría, ata onde eu sei, non? Galicia, dentro de España, é a terceira comunidade na que o sector audiovisual é máis importante. Está Madrid, Cataluña e logo está Galicia. Move máis recursos que Andalucía ou calqueira outra. O sea, iso é importante. Entón, eu destacaría que hai, digamos, unha rama da industria que fai películas de nivel estatal, ¿no? E incluso con certa proxección internacional, que está centralizado, hai que dicilo, todo na Coruña, en Santiago, tal vez o máis músculo, tal vez industrial potente máis na Coruña que en Santiago, diría eu, teñen un nivel importante, moi importante. Vaca Films, Bambú, que fai as series, teñen un nivel moi importante e unha calidade moi importante, sí. E logo, non en contraposición, pero, digamos, noutro segmento, digamos, do cinematográfico, logo hai unha serie de autores e autoras que están tendo unha repercusión tamén internacional, tamén moi importante, que son, pois, Oliver Laxe, Patiño, Ione, que non me sei, Camborda, que gañou con o Corno en Cannes, e pasa algo importante tamén aí, que me parece moi importante. Por algún motivo, apostan por facer cine en galego. Eso é moi importante. O sea, incluso me chama a atención.
porque non é tan fácil, é unha decisión. Aquí non estamos falando de que eu me escribo un libro de galego na miña casa e o meto nun caixón, non. Estamos falando que me vou a gastar 3 millóns de euros en sacar isto. E iso non é ninguna broma. A xente os cartos non os... Non, vamos, cando hai cartos polo menos a xente se pon seria. Claro, nos pon, entón, iso me parece tremendamente positivo, francamente. E logo, bueno, non é porque, vamos, é que logo temos o goberno que temos, claro, que é o que é. Entón, o milagroso deste país moitas veces é todo o que hai co goberno que hai. Alucinante, O sea, non? que hai xente, parece. Sí, entón dices, bueno, joder, pois tendo esta tropa aí, manda carallo, o sea, E o que seríamos fosse de outra forma. impresionante. Sí, que é espectacular. Sí, e bueno, é un panorama, a mí me parece moi interesante, tampouco creo que tampouco é por que exagerar, non? É dicir que isto sea como Hollywood, nin falta que fai, nin que sea como unha potencia cinematográfica como Italia ou como tal, pero é moi importante, non é ninguna broma. En ese senso, non sei se no teu caso ou na industria en xeral existe conexión ca lusofonía, mesmo con Portugal, que é o veciño que parece que sempre llevamos as costas. Non sei se a nosa produción audiovisual ten conexión ca do país veciño e ao revés, se a produción audiovisual de Portugal realmente ten penetración na Galiza. Falo sen coñecemento a fondo. Hai a produtora Porto Cabo, por exemplo, que fai series que se emiten, pois, por exemplo, en RTVE, series de éxito, sí que fai coproducións con Portugal e se emiten xa na portuguesa, non? Fora deso, eu diría que non hai demasiada. Sí que, de feito, estas películas en galego creo que se pasan ali en galego, eso sí, non se subtitula, o sea, pero fora deso eu non o suliñaría como algo demasiado relevante, pero falo ata onde sei que non é tanto, E xa unha derradeira pregunta que tamén vou abrir despois a xente que nos acompañades como público, que me chamou a atención cando quizáis non debería, é que tamén se resalta o papel da muller nestes acontecementos, na loita sindical naquel momento como rede de apoio, e que, por desgraza, moitas veces, non sei se che pasou nos traballos de documentación, cando un intenta botar a lupa sobre aqueles momentos, non sempre se lle recoñece o papel que realmente tivo. Sí, seguro que se podemos ter feito mellor, seguro. Pero xa no de Vigo xa é algo que tivemos presente. E logo aquí tamén, concretamente neste documental, eu destacaría tamén, se está de alguma forma ben recollido, foi a aportación dunha das entrevistadas de Ángela Loureiro, que escribiu un libro que se chama algo así como con ollos de voces da memoria con ollos de muller ou algo así. E realmente foi un libro moi interesante porque sí que aí había moita información importante e con nomes propios, etcétera, non? Sí. Si concretamente aparecen 3 mulleres ou 4, aparece Sari, non, 4, si aparece Ángela, Sari e tanto Fina como Encarna, exactamente, sí. Non sei se dende o público aquí ou na casa o canal de YouTube queres aportar algo máis ou despedimos xa por hoxe. Encantados a todos de ternos acompañado e, bueno, invitarvos a todos. Ahora mesmo é a proxección en Betanzos e non sei se hai outras datas, senón que estén atentos ás redes. Se alguén nos ve de Navarra, nos poñela en Pamplona o día 26 de abril. Sí, pues avisados que ali. Sí. Pues, obrigado a todos por unha nova xornada na que nos acompañades dende a casa.